Benvidas e benvidos á primeira entrevista deste canal. E xa que moitos vos estaredes preguntando quen son e que fago sentado diante dunha cámara, primeiro vou vos falar un pouco de min. Chámome Pablo, teño 18 anos e estou empezando no mundo das redes. E decidín empezar a facer entrevistas sen ter nin idea, xa que sempre foi o meu soño poder coñecer e conversar con artistas e referentes na música e na vida. Así que hoxe imos falar con Sile da súa música, dos seus inicios e de que fai no día a día. Que pasa, Sile? Moitas ¿Qué grazas pasa, por amigo? pasarte por aquí. Encantado, tío, de estar aquí. A ver, imagina que lle falo de ti a alguén que non che coñece ou que chego a casa e miña nai me pregunta e con quen estiveches? Que lle contesto? Pues a ver, yo creo que contestas pues cun chaval que sempre se decantou pola movida artística, de creación de algo, en vez de decantarse por cousas máis útiles no día a día para o ser humano, como pode ser un ingeniero ou un médico ou que sei, sabes? En plan, eu sempre como que me chamou moito o arte e crear cousas dende a casa e coas túas mans. Eu, cun chaval un pouco raro, a verdad. Se teño que ser honesto, cun chaval un pouco raro, algo así. Tamén unha dúbida que seguro que ten moita xente que seguro que che escoita ou se alguén che está coñecendo, de onde ven o teu nome de Sile? A ver, a verdad que é un pouco vergonzoso contar isto porque realmente o significado podría decir que significa suave en finlandés porque realmente significa, dixeronme unha vez, pero non ten nada que ver. O sea, a verdad que esta cousa ven de cando era pequeno cun colega meu que se chama Ricky, que salva para Ricky, pois nada, cando tiñamos 12 anos mirábamos pois la que se avecina un montón. Hai un capítulo no que Amador ten como un conxunto de cromos, non sei se viches a que se avecina alguna vez. Sí ou non moito. Algúnha vez así Alguna vez, perdida. vale. Pois hai un capítulo como que hai varios cromos repetidos e sei que cando hai varios cromos repetidos dice Sile, Sile, Sile. E por algún motivo o meu colega Ricky, que é o dios dos motes, comezou a chamar Sile. E a verdade é que é vergonzoso decir que é pola que se avecina. Pero é así. Vamos a ser sinceros no primer momento, tío. É así, sí, sí, sí. Comezou así, tío. E cambiando un pouco de tema, non sei se te acordas a primeira vez que decidiches facer música, se me podes contar un pouco que se che pasou pola cabeza ou... Vale. A ver, os meus primeiros contactos coa música pois foron obviamente pois coa tua familia, cos meus pais, que poseron sempre moita música na casa. Por algún motivo miña nai levoume cando tiña, non sei se 6 anos ou así a clases de piano. Fui a clases de piano durante un tempo, sabes, así como básico. E logo como que dixo, este chaval, pois parece que ten un oído decente. Igual dixo porque era miña nai, pero basicamente nada, eu teño un primo que se chama Rodri, que é pianista, e comezou a ensinarme a min, e bueno, a miña irmá tamén, os meus primos tamén tocan o piano, en plan, somos como unha familia de xente pois que gracias a isto pois toca bastante o piano. E nada, dende pequeno toco piano, pois sempre fui un melómano de serie, en plan, adicto á música, adicto a escoitar cousas, tío. As primeiras movidas coa música foron, pois eu comecei, o sea, eu fago vídeos e dedico a facer vídeos e sempre a miña outra gran paixón aparte da música son os vídeos. E a mí o que máis me gustaba era facer un vídeo, escoller ben a canción e facer o mellor vídeo posible. Pero eu tiña como sempre as ganas de facer eu a música dos meus vídeos, vale? Por así decirlo, en plan, empezar a facer de cero a cancións dos meus vídeos. E nada, fai 4 anos decidí empezar a aprender a producir e aprender a facer as miñas movidas propias para facer os vídeos. E agora ao revés, agora facemos vídeos das cancións. O sea, o propósito non se cumpliu moito, pero bueno, así empezou a movida, tío. Cambiou todo un pouco, Sí, verdad? E que foi o que ou quen foi que che inspirou e dixoche sube esta canción que ao mellor podes vivir da música ou... uf, realmente, se te son sincero, nadie, tío. O sea, pero non por nada, porque ao final, o sea, a ver, eu antes de aprender a producir e todo isto que che dixen, teño feito as míticas cancións pois co Adobe Premiere, grabado cun micrófono de merda, con bases de YouTube e demais. E claro, eu subía iso e a verdad que normal que nadie me dixera, tío, dalle caña a isto, porque tal, o sea, era bastante pobre o asunto, sabes? Porque ao final está todo feito pois na casa e demais. Todo moi casero. Claro, todo moi casero. Nada, a verdade que cando, o sea,
o sea, eu poñía a música a miña moza, os meus colegas, e a eles gustabanlle, pero non decían dalle caña a isto porque tal, pero é lógico, sabes, porque non había nivel para que nadie dixera isto vai ser a Sí. hostia, pues sabes, porque cando empezas a producir ti a movida e demais, obviamente as primeiras cousas que faz son moi paupérrimas e son jodidas de escoitar moitas veces, aínda que no momento parezca que non. Eu escoito agora a miña música do principio e, e digo, joder, en plan, sí que non era o que na miña cabeza sonaba, sabes? En plan, e non sei, tío, a verdad que non hubo ninguén, pero porque é tamén lógico, sabes? Entón, pois así, tío. O sea, foi un pouco decisión propia de decir vou subir isto a ver si... Sí, foi como a sensación de decir, buah, quero facer música, tío, quero facer a mellor canción, o sea, quero facer música para poder escoitar eu, sabes, de música que escoito de fora, porque eu ata fai 5 ou 6 anos non me había posto como a escoitar música nacional, nin música galega, e foi cando empecé a como meterme na movida que dicen, buah, creo que podo, o sea, non creo que podo facer algo, pero quero facer algo, sabes? Porque ao final eu escoitaba todo música en inglés e decía, buah, como vou facer música en inglés? É prácticamente jodido para mí falar inglés, canta xente inglesa fai música, entón ata que empecé a inspirarme de música española ou galega, non dicen, vale, creo que aquí quero facer algo, sabes? Non sei se me explico, pero bueno, Sí. algo así. E falando así da primeira canción, agora que xa pasou un tempo, bastante largo, que opinas da túa primeira canción, Elefante? Que ves que cambiou? Ou... Buah, pois a ver, a primeira canción Elefante, teño que decir que é a canción favorita de miña prima e de un par de amigos máis, en plan é como a canción top. De feito, para eles é como que é jodido superarlo. Pero eu penso que tamén foi polo tempo no que se sacou, en plan, de que ao final eu facía música, o sea, tiña algunha canción de antes, pero era como a primeira canción que dixen eu, vale, eu estou, o sea, nesa canción eu empecé a obsesionarme dicindo, vale, eu quero vivir da música. Ata entón non sentía iso, sabes? Sentía que, bueno, facía música para escoitar, pois eu, esa. Pero foi a partir desa canción que dixen, vale, eu quero vivir da música, quero facer conciertos e quero facer algo increíble pola cultura. E nada, basicamente, a escoito e aínda escoitei outro día, despois de varios anos, e dixen, joder, é verdad, está guai, tío, verdad? O sea, sinto moito orgullo, porque ao final, imagínate empezar cun tema xa hiper ben mezclado, producido por outra persoa. Bueno, producido, esta canción foi tamén sacada de internet, ata entón non estaba ben pulido o que era producir a música. Pero claro, estaba grabada na miña casa, mezclada por min de malísima maneira e demais, pero joder, é como este primeiro episodio, xa falamos antes, ao final a min gustame empezar, tío, dende a movida, sabes? En plan, non empezar ao mellor nun plató da hostia ou non empezar a gravar unha primeira canción nun estudio da hostia, sabes? Hai que saber estar na casa e saber que non tes nada e aí como empeza todo Eh, guai, tío, na miña opinión. E conformarse co que tes. E conformarse co que tes e logo míralo atrás e dis, joder, isto mola, tío, sabes? Esa canción está feita nun piso enano en Vigo que vivín coa miña moza e agora o penso e digo, joder, que orgullo, tío, a verdad que sí. O sea, é máis a historia que ten detrás que Sí. as visualizacións, os Exacto. apropios que teña a canción. Aí está, 100%. E como ben se pode ver, ti e entre outros artistas estades facendo que a música urbana en galego estés escoitando, incluso fora de Galicia. Gustaríame saber se vas volver a facer cancións en castelán ou se vas seguir pola rama do galego. A ver, eu sinceramente durante un tempo eu quero facer música en galego, porque a verdad que, o sea, eu dende fai 3 anos ou así, tiña na miña cabeza facer un proxecto únicamente en galego, o sea, eu empecé facendo, obviamente, música en castelán, pero eu tiña na cabeza que quería facer polo menos un EP 100% en galego, sabes? Nada, a verdad que, a ver, foi todo o que pasou coa primeira canción, bueno, a primeira non foi, o sea, é a cuarta canción en galego que fixen, que é a de Milagros da Mil, e dixen, buah, realmente o momento para, o sea, quero facer este proxecto agora, sabes? É como que tiña ganas e dixen, o momento para min é agora, porque quero aportar algo á cultura, a toda esta movida que está pasando
E foi aí cando dixen, se vou facer música en castelán, 100% sí. Quero facer música no idioma que me aparezca. Se algún día aprendo japonés, vou facer música en japonés, 100%. Se algún día aprendo, eu que sei, tío, rumano, vou facer música en rumano tamén. E ao final, 100% non límites para nada, sabes? En plan, obviamente. Como levaches o bombazo de que se pegara a 1000 Acres da Mil, que ahora teñas casi 100.000 ointes en Spotify? Sinceramente, non te sabría dicir, tío. O sea, a min disme fai 6 meses que eu estaba fai 6 meses, tiña 500 ointes. Soñaba con isto, soñaba con... Para mí unha meta era chegar a 10.000 ointes, que, a ver, falando de ointes, non podemos darlle tanta importancia a iso, o sea, pero que é normal hoxe en día compararnos con tal, ou pensar nos ointes, nos números e tal. Eu trato de non facelo, obviamente o faz porque estás... Joder, ademais que fai 3 meses de todo isto, é como que é imposible non medio obsesionarse con números. Pero eu fai... O sea, para min é unha locura, aínda que como que non son capaz de todo de disfrutar do presente, sabes? En plan, a min costame moito pensar en, buah, isto é unha locura, é o que soñaba, estou non conseguindo, sabes? Que xente de fora de Galicia ou xente de todos os lados aprenda as miñas cancións, sintan algo, escríbame cousas brutales de que a canción pois salvoulle na etapa máis complicada da vida de alguén. Para min é a hostia, pero cóstame moito como o sea, disfrutar o presente. Estou sempre, tío, pensando no futuro, tío, pensando en agora que, non sei que, sabes, é como que me costa darme conta de realmente o que estou vivindo é o que soñaba, casi literalmente, sabes? Así. Agora, salindo un pouco do tema da música, vamos falar un pouco de ti, vouche facer 3 preguntas así rápidas. Veña, vale. Empezando por que te describas en 3 palabras, pero non penses unha hora. Vale, a ver. Eh, mm, Despistado. Vou botar flores. Creativo. Nostálxico. Creo, a verdad. Despistado por qué? Hostia, porque son despistado, tío. O sea, son despistados, creo que son atento para unhas cousas, pero despistado para outras. Estou me dando conta últimamente, ademais, de que son despistado. O sea, bastante despistadiño, a verdad. O sea, a min disme... Eu que sei, tío, tes que... Mañá tal, e teño que apuntalo, tío. O sea, senón non me dou conta. É unha locura, tío. Sí, sí, sí. Despistado un pouco, son, a verdad. A que festival che faría máis ilusión que che chamaran para ir a cantar? Rolling Loud ou Riverland. O Rolling Loud é o festival maior de rap da historia. Fixeron 2 anos en Portugal, que viu Travis Scott, Playboi Carti, A$AP Rocky, todos os máis grandes de ali de Estados Unidos, e fun velos. Sería un soño, verdad? Se non te dedicases á música, cal sería o teu traballo soñado? Pois o que traballo a par coa música ahora mesmo, que son os vídeos. O sea, eu traballo facendo vídeos e é o meu traballo soñado, a verdad. Bueno, a música primeiro e os vídeos agora vai despois, pero bueno, o sea, se non fora a música serían os vídeos. E agora falando un pouco de ti, que soles facer cando non estás grabando cancións ou... Buah, pois, a ver, eu se non gravo cancións, pois estou facendo vídeos, e se non, algo que tamén fago moito é debuxar, e de feito, bueno, todo o que a parte gráfica da miña movida é debuxada por min, o sea, todas as portadas son debuxadas por min, e a verdad gusta bastante debuxar. E logo, pois, a ver, gustame tamén facer deporte, vou a correr, camiñar moito, encántame, tío, camiñar, a ver, eu que sei, flores e paisaxes, encántame, tío. E pouco máis, agora mesmo pouco máis, a verdad. Sobre todo estar coa música, ou dibuixando, ou facendo vídeos, e senón, camiñar como un ermitaño va adiante e listo. Tes can? Teño can. Polo de camiñar, non te lembro. Sí, pero bueno, moitas veces vou solo tamén, Pero sí, sí, sí. Coa música, tío, tal. Que can? É unha mezcla, pero é medio border collie. Chamase Tyler. Unha foto se queres aquí.
E agora que estás bastante pegado, seguro que tes algunha anécdota de alguén que che parou pola calle para facer unha foto ou salido de festa de alguén, se nos podes contar. A ver, anécdota real, aparte de, o sea, de que pues haya xente que pues me para de vez en cando, que a verdad que a hostia é brutal, sobre todo porque al final ves como, o sea, ves o reflexo da túa movida personificada, sabes? Porque os comentarios en Instagram, en TikTok están increíbles tamén, pero cando alguén che di en persoa que lle mola a túa movida é brutal. E nada, o sea, aparte de fotos e demais, tampouco hai moita cousa así rara. Logo por internet sí que, pois o que che dixen antes, o sea, xente que me dixo que, por exemplo, faloume outro día unha chica que me dixo bueno, non vou contar exactamente a movida, pero que pasoulle unha cousa super, super jodida, familiar, e nada, que a canción, o sea, as miñas cancións como que lle alegrou moito, o sea, axudoulle a salir bastante da movida. E bueno, agora estou me acordando tamén dunha mini anécdota, a verdade que curiosa, que é que, o sea, como che dixen, eu fago vídeos e demais, e despois de vez en cando fago bodas, vale? Gravo bodas. E claro, outro día pasoume por primeira vez que alguén me recoñecera, pero non traballando como artista, senón como filmmaker, sabes? En plan, de estar traballando nunha boda, filmmaker, grabando non sei que, e de repente unha chica medianamente maior de 40 e pico anos, díxome, oye, ti eres cantante, tal, non sei que, ti eres tal. Buah, iso foi, dicen, buah, cando me pase visto traballando en plan de vídeo, vai ser raro, tío. Foi raro, pero bueno, estuvo increíble, la verdad. O sea, Como que non tiña nada que ver ou claro, en música plan, e estaba eu cando... como, imagínate, se estivera traballando de calquera outra cousa, de repente, pues, che coñecen por outra cousa, sabes? Para min é raro, pero brutal, a verdad que sí. Agora que estás bastante pegado, si puderas chamar agora mesmo a algún cantante, tanto a nivel nacional como a nivel galego, te dixera que ides gravar mañá un tema, a quen chamarías? É que solo un tío estaría, la verdad. A ver, para mí os meus artistas favoritos en galego son, pues, de Non Ortiga, que o vi mil veces en directo, é increíble. Ou, eu que sei, Fillas de Cassandra tamén son brutales. Bueno, ou The Rapans tamén sería un soño, a verdad. Pero a nivel da nova movida e do urbano, o meu favorito é Elegido, sen dúbida. O sea, pareceme que un chaval con un talento que é brutal. O sea, que diríache, pois, varias opcións, a verdad. E a nivel nacional, vouche dicir Hispanohablante, porque o meu proxecto favorito a nivel hispano é unha chavala chilena que chamase Acrila, e a verdad que flipame todo o que hai na súa movida artística, tanto a parte visual como a estética e a música, é increíble, o sea, para min é o meu favorito. Agora que xa estamos a piques de rematar, si nos podes dicir o próximo que se ven ou nos queres filtrar un cuarto de tema ou nos podes dicir que a Veña, intriga. veña, veña, vou facer algo, a ver que podo facer. Vou ensinar a próxima movida, que vai ser unha colaboración cun chaval que se chama De Frutos, que é de Madrid. É un chaval que a verdad que, buah, é brutal. E a verdad que vou mostrar un pouquiño, veña, da miña parte. Da súa non, que igual non me deixa. Pero este tema é, para mí é moi de verán, Vou ensinar ao principio. Brutal. Vou facer a miña parte, pero igual, el ríñeme. Vale. Ten unha parte en español, de feito, esta canción, pero outra en galego. Solo pido no te vayas, no estoy aquí. Hace varios días que no puedo ni dormir. Estás unido a mí como los skinny jeans. En el hotel con chupón hacemos chin-chin. Por tu culpa me cambié así. Aún recuerdo cómo me lo hacías así. Bueno, eso está. Bueno, vamos a ensinar a parte en galego, veña. Esto xa me jodistes. A ver, espera. Vale, escuta esta parte. No está roto, sigo perdido por esa sonrisa. Soy la que no te queda esta galiza. De toda ruta, eres la más bonita. Dijo como quieras, mamá, y caché con la grita.
é así. Pero ten, Tá, para mí é brutal esta canción. Como tranquila, pero tamén así, Sí, sí. movida, moi... Para mí é como para escoitar cando estás vendo a posta de sol no coche, conducindo, chill, non sei. Está moi guai, É rollo de vídeo de paseo ca parexa ou algo Sí, así, sí, poñer de fondo, 100%, A verdade que sí, 100%. A verdade que sí. Gustouche? Moito, Uf. moito. Vale, vale. E iso cando sale? Esta sale, creo que o 2 ou o 3 de xullo. Queda pouquiño. Pouquiño. Bueno, igual cando salga a entrevista se saliu. Pode ser, Quen sabe? Quen sabe. Ao mellor. E pois hasta aquí a charla de hoxe.